Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 13 horas da mañá, é venres 12 de decembro e comezamos. Lugo conmemorou o 14 aniversario da muralla como Patrimonio da Humanidade, xunto á Cruz Vermella que tamén celebraba o seu 150 aniversario. Os participantes abriron miles de paraugas sobre a muralla e doaron 3 euros á institución que se destinará á loita contra o ébola. Dentro vídeo. Lugo abriu miles de paraugas vermellos como este. Un paraugas vermello para a muralla de Lugo. Para conmemorar o 14º aniversario da muralla como un patrimonio da humanidade. En esta ocasión fixo un xesto solidario. Cruz Vermella fixo coincidir con esta data a celebración dos seus 150 anos de acción humanitaria. Se están haciendo actos por toda España e nadie en España va a ser capaz de tener unha muralla como esta de fondo, ¿no? E unha conmemoración que al unísono se celebra, ¿no? Miles de lucenses subiron a Darbe para sumarse a esta festa vermella e formar un sentimento de orgullo conxunto, igual que mostraron aquel 30 de novembro do ano 2000, cando o monumento romano foi recoñecido pola UNESCO Patrimonio Mundial. Os lucenses somos así. Conseguímolo entre todos no seu día e hoxe conseguímolo tamén entre todos. De logo, sempre o máis importante que temos. Entonces merece a pena celebrarlo cada ano. É un luxo para os que vivimos aquí, claro. Ter este monumento está máis cuidado, máis... A cidade mellorou en general. Grazas a ela tamén, irmandada coa Gran Muralla China, Lugo é máis coñecido en todo o mundo. É que é un orgullo pasear pola muralla de Lugo e iso estamos transmitindo a todos os cidadanos de España e ao final estamos facendo campaña en pro do turismo para Lugo, non? Chama a xente, eu sempre que estou traballando fora, cando digo, non, en Lugo temos unha muralla con 2000 anos, non sei que, está enteira e podela visitar gratis, todo o mundo ven. Para compartir este sentimento co mundo, desde moi cedo centos de voluntarios colocaron paraugas ao redor de toda a muralla, que ten un perímetro de máis de 2000 metros. Levamos desde as 9:30 da mañá, que nos distribuíron os paraguas e nos deron uns cordós con unha medida para colocar paraguas dunha distancia para poder abrilos. Así. O obxectivo, retratar desde o aire. O obxectivo foi conseguir unha imaxe que dera a volta ao mundo. Fora como fose, o que está claro é que non quedou paraugas algún, polo que se doaron 3 euros para loitar contra o ébola. Va a formar parte del paquete económico que se va a mandar para rehabilitar el hospital completo en Sierra Leona. O acto finalizou diante da mosquera cos principais colaboradores desta iniciativa. É unha morea de nenos do Colexo Divino Maestro e a guardería Kikos formando unha cruz. Deixamos os aniversarios e seguimos con máis noticias de actualidade. Bos días, Joaquín. Que nos traes hoxe? Bos días, Cristina. Hoxe os nosos maiores son a noticia. Grazas ao obradoiro organizado polo Inlugo, o primeiro centro de innovación social de Galiza. As instalacións de radio da Fundación TIC tiveron os locutores de excepción. Vexamos o vídeo. Buenas tardes. Bienvenidos al boletín de noticias. Miguel presenta un boletín informativo no estudo de radio da Escola de Imaxe e Son de Lugo, pero non é esta a primeira vez que se pon diante dun micrófono. Éramos unha pandilla de amigos, dicíamos cosas de radio, pero con manetofones, metíamos el manetofón, hablábamos, me poníamos música e, bueno, algo de todo. Celia tamén experimentou a maxia da radio na súa xuventude. Conectábamos con Radio Nacional, poníamos las noticias, despois discos dedicados, se chamaba La Voz de la Limia. Unha radio local. Emisora sindical. Agora comparten experiencias e novas sensacións co resto de alumnos no taller que organizou esta semana a Fundación TIC a través do Inlugo. Es la primera vez que hago un curso deste tipo e la verdad es que estoy encantada. Escucho la radio mucho, pero no sabía cómo se hacía la radio. Y con este curso ya llevo otros conocimientos y otras experiencias. Un técnico do Inlugo e unha profesora da Escola de Imaxe e Son desvelanlles os segredos dunha emisión radiofónica. El taller está un poco dividido en una parte teórica y una parte práctica. La parte teórica así muy ligerita, pues eso, un poco de historia de la radio, un poco de tipos de emisoras que hay, un poco de programas informativos. Pero lo más importante, lo que intentamos desarrollar durante más tiempo, pues es eso, la parte práctica. E recuerden, non deixen nunca de escuchar a radio. Deixamos en Lugo e pasamos agora a Crónica Internacional. Cruzamos Atlántico rumbo dos Estados Unidos. Imos a Nova York. Alí atópase a nosa enviada especial,
sufriendo en primera persona las consecuencias del furacán Tiki-Taka. Buenos días, Noa. ¿Cómo es la situación en estos momentos? Buenos días, Joaquín. Buenos días ahí y buenas noches aquí. La situación aquí sigue siendo muy complicada y muy lejos de la normalidad. Apenas circulan vehículos por la rúa. Además, todos los establecimientos están pechados y ningún neno fue al colegio desde que el furacán alcanzó a costa americana. Los refachos alcanzaron los 500 km por hora. De feito, es difícil mantener el equilibrio para hacer esta conexión en directo. Así que devolvemos la conexión a estudo. Un saludo. Vaya suerte tengan en Nueva York que no tengan que ir a escuela. Enos aquí, a pé do cañón, trabajando y trabajando. En fin, de vuelta a nuestro país es un momento de nos especial. Tico en Quisa. Buenos días, Cristina. Hoy en el espacio de Anquisa hacemos la siguiente pregunta. Sí. ¿Qué asignatura eliminarías de ensinanza? Matemáticas. ¿Por qué? Porque no me gusta. ¿Tú qué eliminarías? Religión. ¿Por? Porque a veces es inútil para la vida. ¿Tú qué eliminarías? Matemáticas. ¿Por qué? Porque es muy difícil. ¿Tú? Lengua galega. ¿Por? Porque pienso que no es necesario. Pues aquí te das su opinión de estos amables colaboradores. Eso es todo, Cristina. Hasta pronto. Muy interesantes esas respuestas. Hasta aquí actualidades. Cuático en Quisa, despedimos hoy en nuestro Tico Diario. Agradecemos a colaboración de Lugo da Fundación TIC, así como a todos los que fixeron posible llevar este programa adiante. Pasamos a información meteorológica, da man do noso intrépido home do tempo, Clay. Moitas gracias e ata pronto. Moi bos días. Comezaremos a xornada de hoxe cunhas fortes choivas en España. E como se pode observar no satélite Meteosat en todo o norte da península, aínda que se prevé que o tempo mellorará notablemente. En Galicia, a previsión é que vai a seguir chovendo, como podemos ver na maioría do territorio, aínda que hai zonas onde saldrá o sol sin ningún problema. En Lugo, como podemos observar, é moi probable que chova na maioría do territorio, pero como se di aquí, se ten que chover que chova, e nada máis, isto é todo por hoxe, espero que pasedes unha boa xornada.